señores. Hoxe por auga non será. Pois estades todos, se queredes, empezamos, vale? Sí. Bueno, pois moi bo día a todos e a todas e moitísimas gracias por estar aquí a cubrir esta roda de prensa que facemos como, bueno, facemos habitualmente, aí un poquinho máis pausada a raíz das datas navideñas nas que houve menos actividade administrativa, pero que se vai recobrando e ademais cos temas que hoxe darei conta dos aprobados na Xunta de Goberno e ademais, como sempre, aproveitaremos para repasar un pouco todos os temas de actualidade que vos desexedes, que as preguntas que desexedes por plantexar e, por suposto, eu algunhas cousas que quero trasladar á marxen da rolda de prensa, ou sea, do que é a Xunta de Goberno. Bueno, comenzando por a Xunta de Goberno, decir que hoxe aprobamos 4 acordos moi centrados nas persoas, concretamente no tecido asociativo, na mellora vial, no deporte, no desenvolvemento, en definitiva, equilibrado da provincia. Aprobamos 3 convocatorias de axudas dirixidas, por un lado, a clubes deportivos, 550.000 euros, a AMPAs, 50.000 euros, a federacións de asociacións veciñais 43.000 euros por un total de 643.000 euros que foi o importe total acadado nos acordos hoxe que tomamos na Xunta de Goberno. Bueno, neste caso non anunciamos subidas, pero anunciamos continuidade, o cual é importante e direi por qué. Porque o que intentamos é, además de subir o máximo que se podia, seguramente ao longo do ano vamos a facer modificacións que van a subir partidas, pero o que creemos que é moi importante é que haxa unha estabilidade, e iso foi falado cos clubes, cas federacións, cas AMPAs, e entendemos que o grado de recursos van sendo aceptables. Concretamente, nos clubes deportivos, inda que mantemos a cantidad de 550.000 euros, é dicir, que o ano pasado a subimos e fixemos outra cousa, que é un incremento indirecto, pero que repercute dunha maneira moi clara. O ano pasado o que fixemos é que desta partida sacamos algunhas subvencións para nominativas daqueles clubes que teñen máis relevancia, que levan maiores cantidades, co cual a cantidad a repartir entre os postos, entre os clubes base, pois é moito maior. É un dato obxectivo. Dos 1.700, 1.800 euros que viñan correspondendo a un clube con base, que teña porque isto vai dirixida fundamentalmente a clubes que traballan ca base deportiva nas diferentes modalidades, pois para dar unha cifra media que vos dedes cuenta, pasou como dunhos 1.800 a máis de 3.500, o cual é moi importante. Son cantidades modestas, pero son cantidades que en clubes pequenos non é o mismo recibir menos de 2.000 que recibir 3.500 euros. Isto foi importante. Este ano consolidámoslo, ademais de todo o esforzo inversor que facemos en infraestructuras deportivas e ademais tamén de todo o esforzo de nominativas que irán no seu momento na modificación de crédito. O importante é que os clubes, outro día falábamos dos deportistas individuales, que levamos incrementado casi un 40%, e hoxe falamos de clubes de base que tamén veñen incrementado a súa cuantía dos xeitos que acabo de explicar. Axuda das AMPAs. Bueno, sabedes que esta axuda de AMPAs foi unha axuda deste novo goberno, produto das peticións que nos fixeron das asociacións de AMPAs, e é unha cuantía de 50.000 euros, é a terceira convocatoria, está destinada a apoiar actividades das AMPAs educativas, culturais, deportivas e de conciliación, e é unha cantidade suficiente porque ata agora máis ou menos todas as peticións foron atendidas e en principio a cantidade que se deron é unha cantidade modesta, pero tampouco as peticións son moitas e, por lo tanto, é suficiente momentáneamente, e se houver alguna necesidade aumentaríamos a súa cuantía.
Os programas, en definitiva, axudan a mellorar a calidade educativa, fomentan os valores e contribuyen á igualdade de oportunidades. Logo tamén temos unha axuda para as asociacións veciñais, concretamente para federacións e agrupacións de asociacións veciñais. Sabedes que é moi importante, logo virán as asociacións. Isto son para federacións. Isto é fundamentalmente federacións e asociacións de agrupacións para pagar o seu persoal administrativo, aquilo que fai posible, evidentemente, que logo, dende estas federacións ou agrupacións de asociacións, se axude realmente ás asociacións en términos burocráticos. E por eso, a cantidad de 43.000 euros para estas federacións ou agrupacións entendemos que son suficientes. Dende logo, dende a Diputación, nesta convocatoria en a que se fará destinada xa especificamente ás asociacións veciñais, nos sí que creemos no movimento asociativo veciñal, sí que entendemos que efectivamente as asociacións de veciños, as agrupacións e federacións son interlocutores moi directos e moi importantes para a administración, porque é unha cuestión moi sencilla. Non é o mesmo que dun pobo, dun concello, veña unha asociación ou veña unha agrupación a reivindicar cuestións que previamente son tratadas por iles e de xeito común, a que veña persoas individuales con cuestións que poden ser máis ou menos de interés xeral. E rematamos a Xunta de Goberno con un acordo meramente administrativo, que é unha expropiación dunha estrada de Rebellas a Miguel do Campo, unha estrada provincial, pero que supón a inversión nesta estrada concretamente de preto de 200.000 euros e aproveitamos para poñer en valor o incremento importante que se leva feito nesta legislatura en infraestructuras, en estradas provinciais. Sabedes que pasamos dunha partida de 1,5 millóns máis ou menos de inversións a unha partida de 7 millóns de euros, o cual evidentemente supón unha mellora, unha posibilidade de mellora importante nises máis de 1.100 kilómetros que ten a 1.250 que ten a Diputación. Estes acordos, en definitiva, e antes de pasar a outros temas, reflexan un modelo de Diputación que día a día, semana a semana, sigue apoiando os diversos sectores que conforman a nosa sociedade, o deporte, a educación, neste caso, o tecido social ou asociativo e tamén, por suposto, os investimentos en infraestructuras. Entendemos que hai que dar estabilidade, que hai que dar a oportunidade de planificar a distintas entidades beneficiarias e darlle confianza, sobre todo, aos colectivos, que os colectivos deportivos saiban que regularmente vai sair unha subvención, saiban que cando menos vai ser igual ou pode ser superior e trataremos de cumplila, que en día eso di para as AMPAs, que en día eso di para as federacións ou asociacións ou agrupacións de vecinos. En definitiva, o que intentamos é que buscamos é unha administración como a Diputación que non sexa un problema para nadie, que por o contrario sexa útil, sea próxima a todos, tamén os medios de comunicación, en donde aquí podemos ter ese debate directo sobre temas de actualidade, e por lo tanto nos parece que esa proximidade ten que ser ca ciudadanía e tamén con todas as entidades, con todo o xente entendido tamén en medios de comunicación, e por suposto comprometida co desenvolvemento equilibrado da provincia. Isto sería o que é o que foi a Xunta de Goberno de hoxe. Se me permiten, antes de cederlles o turno o pasar ao turno de preguntas para que vostedes podan facer aquelas que estimen oportunas, eu quixera facer lógicamente unha referencia á situación do temporal que estamos vivindo hoxe e a situación das incidencias que levamos vivido nos días previos, non? Bueno, estamos unha vez, Ourense sigue en alerta ahora mismo por un episodio de chuvias, xa non é neve nin é vento, neste caso son chuvias. Como ustedes saben, como ustedes saben, a alerta está por noroeste, sur e zona do Miño, alerta laranja, importante, precipitacións que poden alcanzar entre os 80 litros por metro cuadrado e mesmo os 100 litros por metro cuadrado. Como saben tamén vostedes, a Xunta de Galicia declarou suspendidas as actividades do exterior dos centros educativos entre a zona da provincia, noroeste, Miño e sur, teñen a información toda despois. Bueno, en cuanto a Diputación estuvo sempre desde o principio
en prealerta, xa na nevada, cando algún grupo político sacou unha nota dicindo que había que facer un plan específico, a Diputación estaba alertada, estaba traballando xa, evidentemente, porque está acostumbrada a traballar en temas de neve, en temas de inundacións, en todos os temas que afecten os servicios de emerxencia ou os servicios, neste caso, de mantemento. A Brigada de Vías e Obras, agora neste episodio de chuvias, xa está en alerta, evidentemente, nas zonas onde máis se esperan máis precipitacións, fundamentalmente a baixa línea, para intervenir nas estradas onde se poden producir desprendementos, arrastres ou calquera outra contingencia. Tamén quero resaltar aquí, neste punto, o que enlazar un poquinho co que comentaba antes do operativo desplegado durante o temporal Ingrid, que estaba, insisto, alertado moito antes, a raíz da comunicación, pero moito antes de que, insisto, algún partido político pediera unhas actuacións efectivamente que xa estaban previstas totalmente, protocolizadas totalmente e coordinadas totalmente, neste caso, coa subdelegación do goberno, que é quen lle corresponde liderar a coordinación diaria. Da seguridade diaria, os nosos recursos están a disposición dese plan, dese dispositivo invernal, que xa presentamos aí hai uns días, hai unhas semanas, e a nosa coordinación foi total, neste caso, ca subdelegación do goberno, que coordinou toda a seguridade vial, foi total, membros da Diputación, concretamente a xefa de área de infraestructura da Diputación, formou parte dese CECOPI, en onde se puxeron todos os medios a disposición. Bueno, actuamos neste caso concretamente con algúns datos que eu creo que xa coñecen, pero é conveniente recordar. Actuamos en máis de 1.100 km da rede de estradas provinciais, recordamos que a mesma comprende 1.850 km. A Diputación, para facer frente a este temporal, dispuxo dun equipo composto por 65 persoas pertenecentes ao Parque de Maquinaria e área de infraestructuras, persoal propio da Diputación. Este outras cousas que se nos achacan, que se temos moito gasto en personal, entre outras cousas é porque prestamos os servicios de xeito directo. E no Parque de Maquinaria, evidentemente, neste caso, dispuxemos de 65 persoas, que a correspondente maquinaria, que traballou directamente por a Diputación sin intermediación de ninguna empresa. O personal traballou organizado en quendas e deu unha cobertura continua. Os datos tamén dos equipos, quitaneves, dos vehículos, etc., teñenos na información e non nos vou a cansar con eso. Tamén igual co consumo de fundentes nas zonas, que chegou a un total, simplemente para darnos conta da magnitude do evento ou do episodio meteorolóxico, empregamos casi 300 toneladas de sal, neste caso, 294 exactamente, repartidas xeográficamente según as necesidades. Tamén tuvemos un balance de incidencias con 38 intervencións, además das preventivas, evidentemente, alertados por o 112 de Galicia e por outros medios, en donde as incidencias fundamentales detectadas foron as seguintes: asistencia a vehículos bloqueados por a neve, 20 vehículos; neve na calzada, resolvéronse 10 avisos por acumulación de neve que afectaba o que impedía a circulación; e obstáculos na vía, un total de 8 obstáculos que supoñían riscos para o tráfico, entre outros tamén retirada de árboles caídos, non? Tamén indicar que unha certa discusión que houbo no que se refire ao acceso a Manzaneda. Vamos a ver, o acceso a Manzaneda, a estación de montaña de Manzaneda, estuvo limpo desde o primeiro momento. Logo, a media tarde, no dispositivo este de coordinación, no CECOPI, como a estación de montaña estaba pechada por mor do vento, e por alerta laranxa, que sabía que impedían a realización de actividades exteriores, estaba pechada, a Garda Civil decidiu cortar a carretera por unha razón de seguridade. Unha vez que estaba pechada a estación, a xente podía subir e encontrarse con a estación pechada e andar un pouco o seu sin control. Entón decidiu pechala. Evidentemente, por parte nós estuvemos en contacto permanente ca dirección da estación, continuamos limpando hasta as 6:30 da tarde, e logo, cando se decidiu abrir a primeira hora outro día por a mañá, onte por a mañá, xa o que se fixo é tela perfectamente limpa para poder acceder a ela. É dicir, non houbo, por decir de alguma maneira, ningún abandono,
e máis foi unha prioridade da Diputación, pero, bueno, é certo que nós tamén temos que obedecer, neste caso, as órdenes que se adoptan desde as emerxencias, concretamente desde a Seguridade Viaria liderada por a Garda Civil. Bueno, iso é o que ocurriu neste tema concreto, que tamén houve algunha petición. Con isto, eu, por a miña parte, pois quedo xa a súa disposición para os temas que queiran, para algunha aclaración ou calquer outro tema novo que queiran vostedes indicar. Moitísimas gracias. Hola. Hola. Quería facer dúas preguntas. Bueno, vou empezar por a primeira, que se pode comentar un poquinho cual é o balance de Fitur. Se vostedes dentro da Deputación poden facer un balance, porque do Concello non o poden facer. Moi ben. Pois sí, lamentablemente, efectivamente, como di vostede, digo lamentablemente para a nosa capital de provincia, porque Fitur, efectivamente, é un evento importante. O balance que podemos facer, pois eu creo que altamente positivo. Tamén tratamos de defender a cidade como non pode ser de outro xeito, ainda que a debe defender, pois non estaba en Fitur. Eu creo que a discusión de estar en Fitur ou non é unha discusión que non ten objeto. Non todo o mundo pode estar equivocado. Nunha feira internacional que é a primeira feira de turismo do mundo, en donde, además das presentacións, que efectivamente as facemos para moita xente coñecida, pero sobre todo o importante son os contidos desas presentacións, o importante é todo o ecosistema que gira en torno neste caso, a Fitur. Eu quero decir que o balance foi moi positivo, a verdade é que foi moi positivo, e agora desgrano algúns datos, non? Foi moi positivo en tanto que, en primeiro lugar, o turismo en Galicia, e agora descende Ourense, está de moda. Galicia está de moda. Podémoslo comprobar en cousas hasta tales como que o stand de Galicia, onde fixemos as presentacións todas, pois foi o stand premiado como o mellor de todas as comunidades autónomas, o cual, bueno, evidentemente creo que algo quere decir da aposta, do mimo, do cuidado que se fai por presentar o noso produto turístico, evidentemente da mellor forma. En canto a intervención de Ourense foi moi extensa, non? Eu concretamente, como corresponde, presentei a estrategia turística da provincia. Unha estrategia turística que ten uns pilares fundamentais que todos coñecen, que son os recursos que temos aquí, eses recursos fundamentalmente de termalismo, pero tamén uns recursos de natureza, de historia, de enogastronomía, etc. Ademais, cas ventaxas que ten esa nova conectividade que temos a través do AVE, ainda que estes días falar de AVE é algo non tan fácil, non? Pero, bueno, a conectividade que supón ter o AVE, estar a 2 horas e cuarto de Madrid e a 5 de Mediterráneo, e a verdade é que Galicia, o que puden comprobar, é un extraordinario desexo por vir a Galicia. Ademais, dentro desta estrategia, ademais de resaltar os recursos, lóxicamente centrámoslo tamén nun público importante, que era un Ourense refuxio familiar. É dicir, intentar facer unha oferta integral que a través dos diferentes recursos pudera chegar a toda a familia, non solamente un turismo para maiores, ou un turismo para nenos, ou un turismo para xóvenes, non. Hai recursos para todos. E, efectivamente, aí fixemos unha aportación, creo que importante, integral, e iso creo que é o noso futuro, que veña aquí unha familia e que desde un neno pasando por un mozo hasta unha persoa xa máis maior podía ter, evidentemente, recursos para disfrutar enormemente da nosa provincia. Tamén, como saben vostedes, esta provincia, este presidente ten a honra de ser o presidente da sección de villas termales de toda España da Federación Española de Municipios e Provincias, o cual nos convirte nuns referentes, nuns impulsores do termalismo. Eu teño que decir que estou moi satisfeito, porque aí presentamos tamén no pabellón de Galicia, e concretamente por min, pero presentamos toda esa estrategia da rede española de neste caso, efectivamente, de termalismo, non, de vilas termales. E temos que decir que, dende que acollemos as vilas termales hai 2 anos e pico, pois a tendencia é francamente favorable.
acolleronnos a nós porque o fixamos no pabellón de Galicia porque un 30% das vilas termales están en Galicia e delas boa parte están en Ourense. Non hai provincia que teña a cantidade de balnearios a pesar da eiva que temos na capital, pero na provincia a cantidade de balnearios, e sobre todo porque además hai datos novos, evidentemente, como é a compra, ya un proxecto ilusionante que se está xestando no balneario neste caso de Baños de Molgas, e tamén entendemos que a segunda licitación que será a boa do balneario de Verán, que unido a que Allariz tamén se incorporou a rede de balnearios da oferta de política, social de balnearios, de termalismo social, fai que vayamos incrementando efectivamente un número vamos incrementando e vamos manteñendo e incrementando a actividade nos demais, porque pasamos en caso de, por exemplo, de outros balnearios que tiñan 9 meses abertos a abrir os 12 meses, o cual eu creo que nese tema temos os deberes feitos. Pois ese tamén foi outro aspecto importante. Logo fíxose tamén unha presentación dos entroidos do Oriente Ourensán, que este ano acadaron a consideración de interés turístico nacional. En eses entroidos personificamos, singularizamos o que é o entroido en Ourense como un reclamo turístico tamén de primeira magnitude. Tamén tivemos a ocasión de participar na entrega de premios a povos bonitos de España, e concretamente, das 4 premios, 2 viñeron para Ourense, para Oseira e Vilanova dos Infantes, para o Concello de Cea e para o Concello de Celanova. En definitiva, logo, xunto con eso, presentamos todos os seus destinos que hai e moitas outras actividades. En definitiva, eu creo que o balance foi altamente positivo, porque, insisto, creo que tuvemos ocasión de presentar todos os recursos turísticos, presentarlo con alto nivel, creo que de calidade, e despertar un interés moi importante na poboación, ou sea, nos destinatarios, co cual augúrase, eu creo que unha subida importante. Simplemente aproveito para dar un dato e remato con este punto, que coñecemos os balances provisionales dos Camiños de Santiago, e Ourense este ano perdeu un pouquiño respecto do ano pasado, 200 e pico, pero está camiñantes na Vía da Plata, pero está casi en máximos históricos. Pero temos que tener en conta unha cousa: íbamos cun 30% de subida ata o 12 de agosto. 12 de agosto, no que houve un episodio de incendios que evidentemente eliminou no momento máis alto de actividade, eliminou calquera tránsito por os camiños e ademais penalizou gravemente outros meses potentes como é sobre todo setembro e outubro. Quero decir, estou esperanzado que este camiño de Santiago, este camiño, esta Vía da Plata, que se pode facer de maneira singular por a que aposta a Diputación, baixándose dun ave, empezando a camiñar, a gañar a Compostelana dende esta cidade que tanto debía apostar por o camiño de Santiago e por o termalismo e por outras cousas. Pois dende esta cidade difundimos efectivamente esa idea, e estamos seguros que este ano non acadamos o récord de visitantes por ese motivo, pero estamos seguros que este ano que estamos o vamos a acadar e vamos a superar ampliamente as cantidades. É dicir, a proyección que estábamos falando, que terminou en preto de 10.000, estábamos falando de 12.000, e no ano 2023 terminamos con un pouco máis de 7.000. Estamos falando de que son cifras todavía modestas, pero xa importantes de crecemento, e ademais que aspiramos a que sexan a que continúen dunha maneira xa xeométrica, efectivamente avanzando dunha parte importante. Así que o balance, pois eso, por todas estas razóns e outras moitas, altamente positivo. Que máis? Sí. Ante la posibilidad ahora de que el Gobierno Central ha avanzado que igual pasa a ser un corredor. Sí. Pues efectivamente notamos, o sea, estamos moi preocupados ante o anuncio de que a conexión por autovía entre Ourense e Lugo, pois que ten décadas de espera, ahora encima se podía terminar convertindo nun corredor que non sería máis que unha mellora da carretera actual, por certo moi deteriorada, que lastra moitísimo a conexión entre as provincias interiores de Ourense e Lugo, e que profundiza nesa penalización do interior de Galicia, evidentemente que sufrimos. Creo que somos xa das poucas capitales de provincia non conectadas por autovía.
e me parece que me parece como presidente provincial, como presidente da provincia, que obviamente eu creo que é algo por o que temos que loitar. Non dubiden que nos vamos a loitar, e vamos a loitar fortemente. Non pode ser que unha infraestructura que leve tantos anos de retraso, agora, en lugar de facerse unha aposta por ela, o que mentras están sacando peaxes no Mediterráneo, mentras están facendo inversións noutros lugares, aquí unha IVA pendiente, pois se penalice, e o que faga é, primeiro, non arranxar a estrada, que está nunhas condicións deplorables, insisto, penalizando a conectividade dos dous territorios, e por outra parte, pois agora con este anuncio que nos preocupa enormemente. Bueno, nos vamos a loitar porque esta cantidad de millóns investidos en tramos inconexos e que en algúns casos levan a ningún sitio, pois non se perdan, lóxicamente. E isto, efectivamente, vamos a loitalo, non o vamos a admitir, porque ademais temos outro problema importante, e é que a conexión por tren, neste caso, tampouco sufre grandes variacións. É dicir, estamos falando de que, despois de moitísimo atraso, de moitísimos anos de obras que aínda quedan, a conexión por tren vai quedar nun tempo entre 1 hora e 20 e 1 hora e 30, co cual xa me dirán vostedes que tipo de conexión temos con Lugo. Ou tamén, non digamos xa, a conexión por autobús, que prácticamente nos leva preto de 2 horas. Isto é intolerable para 100 kilómetros. E, por lo tanto, nos non vamos a calar ante unha tropelía como sería de levarse a cabo que Ourense e Lugo quedaran conectadas por un corredor de alta capacidade, é dicir, unha carretera mellorada, para entendernos, mellorada nas curvas, melloradas con que non hai cruces ao mesmo nivel e con firme mellor e pouco máis. Lóxicamente non o vamos a tolerar, sobre todo porque, ademais, por a propia obra en sí e porque non temos alternativas. Mientras a Xunta de Galicia está facendo os deberes na parte que lle corresponde a autovía por Sarria e por Monforte, que está desdoblando e está, por lo tanto, facendo unha autovía e nos permite ir por aí, o Goberno Central está ten abandonada a súa sorte a 540 e, ademais, agora nos anuncia encima que non solamente non a vai a mellorar, senón que a infraestructura prevista se vai a rebaixar as condicións dun corredor. Eso sería intolerable. Buenos días, presidente. Buenos días. El alcalde de Ourense ha anunciado en sus redes sociales esta mañana que le va a sustituir Fran Lorenzo como diputado provincial. Una valoración. Bueno, aí é difícil, non? Porque son decisións de partidos políticos, eu non vou a... non pode valorar, evidentemente. El definiu a súa estrategia públicamente en redes, dicindo que se trata de que se vai a centrar na cidade e noutras eleccións, o cual é un pouco contradictorio, porque se nos queremos centrar na cidade, ben, pero se vai a centrar noutro tipo de eleccións, parece que o irse da Diputación non é realmente a razón de fondo para facelo, non? Eu creo que hai que centrarse na cidade, hai que centrarse na provincia, e, por lo tanto, en todo caso, é unha decisión que lle corresponde a él. Eu non valoro por que pero, bueno, chama a atención que os que estaban de reservas pois teñan que renunciar e pasar a un terceiro. Bueno, son decisións, simplemente describo, son decisións de partidos políticos. Bueno, eu respondo das miñas e o alcalde que responda das súas, nada máis. Nada. Eu tiña outra... Dime. Vendo o tema o das AMPAs, que comentou que non chegan, que quedan ainda fondos sin gastar, que non chegan todas as AMPAs a pedir. Qual é o motivo para, habendo esos cartos que non cheguen a poder gastarse? Bueno, vostede, a ver, vamos ou menos chegan, non? O que estamos dicindo é que non quedan sin atender moitas, non? Eu cando falo desto digo, pois quedan sin atender por unha cuestión, 2, 3, quero dicir que eso non é significativo. Non, eu quizás o que, bueno, poden obedecer francamente primeiramente a 2 cuestións, non? Unha, probablemente porque se trata dunha subvención nova, é a terceira convocatoria que se fai e probablemente o mellor non teña a tradición que teñen outras convocatorias con máis anos, eso por un lado.
E por outro lado, porque, bueno, eu, se me permiten tamén a miña visión de alcalde, non? Creo que é unha visión que todos podemos compartir, da experiencia personal que teñamos, xa non digo profesional, senón personal. O tecido asociativo, incluídas AMPAs, pois están nestes momentos cun perfil máis rebaixado, non? Costa moito encontrar xente para asociacións, costa moito encontrar xente para clubes de fútbol modestos que formen parte da directiva, costa moitísimo encontrar xente para AMPAs tamén. E entonces eu creo que moitas veces, bueno, pues se cubre o mínimo e tampouco hai unha vontade de facer actividades pois que desborde. Tamén é certo que eu tamén teño que recoñecer, volvo a apelar ao mellor a miña condición de alcalde, non? Que é certo que moitas cousas que levaban a cabo as AMPAs, en algúns casos, por lo menos en concellos que eu coñezo, as ofertamos desde os concellos. Antes había moitas actividades que tiñan que organizar as AMPAs e que agora teñen unha oferta municipal. Evidentemente, se tes unha oferta municipal e unha execución municipal, pues, para entendernos en términos coloquiales, tú xa non te metes en líos. Se necesitas unha oferta deportiva e xa dá o concello, que antes non xa daba, pois lógicamente tú non te metes a organizar cuestións. Entonces, o que necesitan é pagar gastos de funcionamento para cuestións administrativas. Eu falo en xeral, por lo menos, dos concellos da provincia, en xeral. A capital é outra cousa. Pero dos concellos da provincia eu vexo que estamos moi encima, desde logo eu vexo que as AMPAs están atendidas e están atendidas do eido municipal. E isto, pois, lle ven ben como unha axuda, sobre todo para gastos de funcionamento e algunha actividade, pero creo que as dúas cuestións, unha, a voluntade asociativa pois non está no seu mellor momento, e dúas, cando che levan a cabo as actividades que tú tens que facer, pois evidentemente te preocupas. Algunha cousiña máis? Non? Bueno, pois moi ben. Oye, pois moitísimas gracias por estar. Agora iremos recuperando a normalidade nas rodas de prensa, porque as entidades ou a tramitación xa, unha vez aprobados os orzamentos, van salindo as convocatorias, van salindo as aprobacións de axudas e tenemos moita máis actividade a que dar conta. E a min gustaríame, como digo sempre, que este proceso de transparencia e este proceso de diálogo que hai con medios de comunicación se faga tamén directamente. Entonces, bueno, que a maior, se non é todas as semanas, cada 15 días trataremos de estar aquí, se todas as semanas, se hai contido, por suposto, todas as semanas, sempre a vosa disposición para trasladar estes acordos e estar a fiscalización do que vos entendades que vou preguntar cara a cara. Moitísimas gracias.